Neste capítulo comezaremos a nosa ruta en bicicleta. En calquera momento estoupa e aniquila todo o pueblo. Coñeceremos Tumani dende as alturas e invitaránnos á festa da vila. Iría, enseña a vaca de antes. Quédate con nós e non te perdas estas e moitas máis cousas. Pedaleando Gambia. Que dixen? A foto isto non chega. A patuto non chega, No, non, porque a bici está un pouco estartalada. Sí, estamos nun... Claro, ao final son 400 km en unha bici destartalada e cunha mochila encima. Aquí se te queres sentir solo non estás, porque desapercibido non pasas. Pares donde pares, rodeate un montón de xente e todo o mundo se queda mirando a ti. Así que, discreción aquí, cero. A máis non se corta un pelo, Bueno, así primeira burrada grande, camión ardendo. E medio pueblo alrededor do camión, que en calquera momento estoupa e aniquila todo o pueblo. Eco Camp. Aquí chegábamos super xustos porque pensábamos que tiñamos a opción de quedar aquí, pero que aquí non hai nadie. Isto todo está abandonado. Levamos como máis de media hora meténdonos por un camiño de terra, agora metímonos por un carreiro, non hai ninguén, é de noite. Non temos nada para comer. Teño eu un sobao. E... nada, o sitio parece moi chulo porque está ao lado do río. Escoítase un montón de ruído de insectos, de paxaros. Pero claro, é de noite, entón imos ter que acampar, seguramente. Eu tiña moitas ganas de acampar, pero claro, unha cousa é dicilo de boquilla e outra cousa é verte agora así aquí. Gambia caracterízase porque é un país que está alrededor do río Gambia, pero nós aínda non viramos o río. Vamos ver agora. E a idea é bañarse. O tío que... O tío ao que lle preguntamos, mira manglar. O tío que lle preguntamos dixo que era seguro que nos podíamos meter a que non había animales. Pero bueno, non sei se me convence. O que está é a agua ben limpa, É irónico. Mima, hemos solir máis sucios do que entramos. Que tal está ese arroz, Cris, con ese pescado? A ver, o arroz está super bo. Porque eu podería comer arroz sempre, todos os días, e non me canso de comer arroz. E hai este peixe que ten moi boa pinta. Bueno, estamos aquí cenando no campamento que topamos abandonado, que ao final viñeron os dueños detrás, en plan, estamos aquí. Non estaba abandonado. O sea que Pero casi, porque leva desde febreiro sin vir nadie. Estamos en diciembre. Ojo, somos os primeiros turistas desde febrero. Así que esta es nuestra bienvenida. E veña, vamos comer que temos fame que andamos moito na bicicleta hoxe. Salimos a dar unha volta por aquí. Nada, vimos un camiño. Hai camiños por todos os lados, pero a todos os sitios. É como un laberinto de camiños. Entón tamén vamos facendo un pouco señas no chan para non nos perder a volta. Hai un baño destes comunitarios que consiste basicamente en un buraco, unha botella con agua para limparse e unhas chapas ao redor para que ninguén te vexa. E está aquí como un pouco alejado do pueblo. A aldea está ali, pois supoño que para que non cheire. Bueno, este o campamento. Aquí hoteles non hai, nin resorts. Chámanlle máis ben camps. Bueno, a ver. Vou enseñar a habitación. Que pasa, Iria? Hai un lagarto. Pois hai ahora un lagarto, estuvo toda a noite con nós. Porque... Meteuse para arriba. Grande.
No, Bueno, esta é a nosa habitación, así, en forma de queixito. Aquí temos as bicis con nós. E a verdade é que esta época non hai demasiados mosquitos, non necesitamos nin a mosquitera. Pagamos en torno a 7 euros cada un, máis ou menos, por dormir aquí. Os baños están fora, que os vou enseñar porque tamén son dignos de ver. Aquí está o váter. Aquí está, bueno, o de lavar as mans, pero claro, tú corres esa cortina e esa é a porta, e por arriba, pois non hai porta. O bo é que non cheira mal, porque claro, está tan aireado, pero nos estamos sós, pero cando isto está a tope, claro, que te separa da demais xente que anda por aquí é esta cortina. Entón, se tes así un pouco de problemas para ir ao baño, pois igual che costa un pouco máis. Estamos nun pobo que se chama Tumanitenda, que está ao lado do río Gambia. E xusto hoxe é como a festa de aquí, antes estaban matando unha vaca, e agora están todos por aquí. As mulleres están ali, cociñando. Cristian está co dron, porque lle vai quitar unhas fotos para promocionar o pueblo en internet e que lle veña máis xente ao campamento. É super guai. Iria, enseña a vaca de antes. Ese cacho negro é a vaca de antes, con arroz. Nos acaban de invitar moi amablemente a comer, e ahora claro, eu nunca comín carne fresca, dame mogollón. Iria non come nin o porco alá na matanza, entonces ahora hai que comerse ou sí, porque estamos na casa de alguén, pues queda mal. Hasta me está dando unha especie de arcada. Iria, que pon a tua cara. Mira unha mesa. E aquí está a pota de onde saleu o que nós acabamos de comer. Ahora están facendo o reparto. Bueno, a verdade é que nos trataron de maravilla en este pueblo. Super recomendable. Vamos a deixar os datos para quen queira vir, porque a verdade é que
é unha forma moi fácil de ver como é a vida real, vale, en África, non o circo que che fan cando vas te levan a unha tribu. Esta é unha forma de ver como a xente de verdade vive aquí. Aí vou. Oh, no! E aquí está todo o pueblo alrededor da bicicleta de Cristian, que non sei que hostia lle pasou. Hola. Bueno, aquí están arreglando a bici de Cristian, levan como media hora. E aquí os nenos ao lado que se están partindo. E agora a xente xa está comendo, cada unha na súa sombriña. Ai! Allez, une photo. Ya.